traveseiro, como viches a xogada de expulsión? Creo que nos expulsión e creo que non influye nada porque merecimos ganar sobradamente este partido. Mais claro, creo que non podo ser. Os balóns paus, ademais, no traveseiro de Omar e o remate final de Kies. Con todo o que fixemos durante o primeiro tramo de partido, ata que sí que é verdade que, bueno, tivemos aí no momento ese do gol ou antes da expulsión, un par de pérdidas aí que, bueno, sí que perdimos un pouco de ritmo, pero, bueno, creo que logo a segunda parte foi completamente nosa, tivemos máis aló dos paus, das ocasións, das chegadas, dos corners, de que nos tiraron unha vez con un xogador máis en todo o partido. Entón, bueno, creo que o que lle dixen os xogadores, creo que teñen moito mérito que fixeron hoxe, repoñerse do 0-2 nada máis ir dun vestiario cando estás con un menos, estar atacando durante todo o partido ata que o último minuto, que, bueno, a verdade é que outras veces, pois, neste tramo de bons resultados, pois, tivemos a sorte de, nos descontos de haber conseguido pois, ese gol e hoxe, pois, sí que é verdade que, bueno, pois, non cae da nosa parte, pero, bueno, nada máis, dar ya noraboa ao equipo, agradecerlle a xente todo o que tirou do equipo e o premio do final, e pouco máis teño que dicir, a verdade. Completaches os cambios, alimentaches o ataque, que lle faltou o Bergantiños, mesmo metiches a Fito, con esa figura de Fito que tanto dano fixo nas liñas do Langreo, que lle faltou o Bergantiños para empatar con ele? Creo que meter, repito, que non é para empatar, creo que para gañar. Non me cansaré de dicirlo que merecimos gañar este partido, creo que faltou unos gol, evidentemente, pues bueno, un momento de precipitación uno que podes ter, pero bueno, fruto do que vas por debaixo, e bueno, cansancio que tes por ter un o menos, bueno, ao final os cambios, evidentemente, todos tiñan un motivo por buscar situacións e solucións no campo, porque, bueno, entendíamos que como menos, evidentemente, pues, había que facelos por ir perdendo e por refrescar o equipo. Despois desa boa xeira que levabades, agora estas dúas derrotas en un momento clave, quedan 3 partidos, como quedou Bergantiños, que posibilidades vos ves de metervos aí nesa zona de promoción? Bueno, a ver, creo que dependendo un pouco de resultados de hoxe, pues creo que ao final complícasenos moito porque xa non depende tanto de nós no duelo directo co Fabril, sino que, bueno, métese o Langreo, seguramente, pues, bueno, algún equipo máis que vai gañar hoxe, e, bueno, complícasenos un pouco eso, pero, bueno, creo que ao final temos que intentar seguir por quedar o máis arriba posible, e, bueno, se podemos pelear o playoff ou a plaza de Copa del Rei, pois creo que hai que facelo, hai motivos para seguir intentando.